Ola, sou Nando e vou ler o conto Señor Fiz, o repolo feliz, escrito por Martiño Terrafría con ilustracións de Vladimir Zatonsky. Nunha horta pequeniña das terras de Guitiriz vive un repolo contento que se chama Señor Fiz e di sempre: "Son feliz". Señor Fiz era redondo, era verde e falangueiro, saudaba aos seus amigos, as galiñas e o salgueiro. Non fechaba o seu peteiro. Un día de moita chuvia, o salgueiro que choraba foille contar a don Fiz que xa nada o consolaba. E Fiz dixo: "Anima a cara". Discutían no poleiro a galiña e mais o galo. Chegou Fiz e puxo paz. "Ei, parade de contado, cada día é un regalo". O porquiño do granxeiro preguntou un día a Fiz: "Non che molesta o meu cheiro?" "Non o noto", dixo a rir, "porque non teño nariz". O cadelo do granxeiro, que era grande e moi papón, dixo a Fiz moi serio un día: "O de rir xa che acabou". E Fiz dixo: "Que rosmón". Un día de primavera, un toxo picoulle un pé, pero Fiz botou a rir. "Non che doe?", preguntou el. "Son feliz, que vai doer?" Logo subiu ao poleiro e chamou aos seus amigos: porco, can, salgueiro e toxo, a galiña e o galiño. Berrou logo: "Ei, veciños!" Díxolles que ser feliz era cousa ben fermosa e sorrir día tras día, vente, neve, xee ou chova, ser feliz é cousa boa. Logo diso, nesa horta, todos botaron a rir, por aquilo que dixera o bo do señor don Fiz. Non o esquezas, sé feliz.